Co paso dos anos, as actividades organizadas pola Asociación Cultural Peñas Boiro están a cobrar un maior protagonismo e na actualidade se ocupan un lugar destacado na programación das festas do verán. A primeira das citas será o venres 5 de xullo, primeiro día das festas, coa cuarta edición do Remember Fest no Parque da Cachada. Empezaremos cun pasarrúas que terá lugar ás 8:30 da tarde cunha das mellores charangas que hai en toda Galicia, que é a charanga mecánica Rolling Band. E despois, a partir das 11, no Parque da Cachada, onde é a nosa zona, a nosa ubicación de todos os eventos ou da maioría dos eventos que organiza a nosa asociación, será na parte de abaixo da Cachada. Teremos a macrodiscoteca móvil Euforia Disco Show, que as actuacións de dous dos DJs que nos veñen acompañando nas últimas 3 edicións xa, como ben son DJs da casa. Un é Xacobo DJ de Mínimo Eventos, outro cabeza de cartel é Marcos Magán. E para empezar a festa vamos a ter a Tito Maverick, que é un DJ daqui de Boiro tamén, DJ local, e o cabeza de cartel, que nesta edición é nada máis e nada menos que Vicente One More Time, un DJ con máis de 30 anos de experiencia no sector. As actividades terán continuidade o luns 8, co tradicional Día das Peñas, a partir das 11:30 da mañá, tamén no Parque da Cachada. Ese día cun protagonismo especial para Vera García, encargada este ano do Mangueirazo de Honra. O Mangueirazo de Honra nesta edición, Peñas Boiro pensou en Vera García Outeiral, que é unha chica que é bioquímica, investigadora do CIMUS, e ahora mismo, pois a verdade é que ten unha proyección moi grande. Quixemos separarnos un pouquiño dos deportes, porque xa levábamos moitos anos pensando só en deportistas, e en Boiro a verdade é que temos xente de renombre e cualificada de sobra en todos os sectores, por suerte. Entón, esta vez, dixemos, como ela foi peñeira en moitísimas edicións, pensamos en ela e dixemos, é a perfecta para ser o Mangueirazo de Honra nesta edición. Dende o Concello, que colabora coa Asociación na organización das actividades, destacaron o traballo e esforzo de Peñas Boiro. Que programar en si non é difícil, pero que é difícil é toda a actividade e toda a logística que falla ao redor dunha actividade desta magnitude. Por eso, antes de nada, agradecer este acompañamento no cartel das festas de Boiro. Dende a Asociación de Peñas insisten na importancia de que todos cumpran as normas. Está prohibido o consumo de alcohol a menores de 18 anos, entrar ao recinto con vidro. Tamén apelan a manter limpo o espazo e non deixar nada tirado no chan.